O meu oficio? Fácil. Unha persoa lle gusta o teatro. Ese é o meu oficio. Realmente o meu oficio é ser técnico de máquinas, tramoyista, como se coñecía antiguamente, non? Manexaba un pouco toda a parte técnica do telón para atrás, non? É mellor dito pola nena, non? Do telón para atrás, onde construímos, onde montamos, onde facemos todo o espectáculo, e depois o público vai a mirar desde o patio butacas. Iso é o meu oficio. Pois mira, somos un pouco responsables de construir todas as escenografías, de montalas, de dar un espectáculo. Ahora estamos dando, por exemplo, un espectáculo que é de Vallimitano, e onde facemos todos os cambios, onde facemos todos os movimentos, e é un pouco todo o traballo que temos aí detrás, non? E o meu, bueno, pues o meu é ser un pouco responsable neste momento de todo eso. Como entraches neste oficio? Mira, neste oficio entrei así por castigo. Sí, había un señor, que chamaba o señor Ricardo, que traballaba no teatro principal, e sempre me dicía que era un poquinho unha rata de escenario, non? Porque eu, con 8 ou 9 anos, xa iba para o teatro, o difunto do meu pai, a traballar, e con 13 anos empecé, digamos, a traballar oficialmente, non? Entonces, entrei porque meu pai, claro, castigado, pasa comigo, e me enganchou tanto, e aí estou. O traballo, claro, nós somos laborais da Xunta de Galicia e estamos adscritos ao AGADIC, ao Departamento de Axencia Galega de Industrias Culturais, e, por suposto, nada máis traballamos xa no CDG. Nos teñen mandado ir ao Balé, nos teñen mandado ir incluso a Vigo a facer unha montaxe, a nos un pouco o AGADIC que nos dirixe onde temos que ir. Somos adscritos ao AGADIC, pero así no 98% estamos adscritos ao CDG. Eu no CDG entrei no ano 85, facendo xa algunha cousa, e no 86, digamos, foi o meu primer montaxe oficial, non? No 86 montamos o Enfermo Imaginario en maio, xuño, e aí foi onde eu empecé a traballar oficialmente no CDG. Antes sí era só CDG. Vamos a ver, eu no 84 estaba xa no principal e eu montei, podes dicir, todos os espectáculos do CDG en algún momento e de alguma maneira montei no seu. Porque o CDG, sabes, normalmente estreaba, antes de ter o Salón Teatro, estreábamos no principal. Entón, me decidí estar no principal, entón eu montei o Boixet, eu montei todos os espectáculos que tuvo o CDG, montei no seu. E dentro do 86 xa os montei, digamos, como traballador do CDG. No 85 colaborei con eles e no 86 vin xa como traballador. Eu empecé a traballar no teatro, pois se chigo, oficialmente con 13 anos, ou sea, no ano 73, me marchei para Madrid durante 2 anos a facer uns cursos e me volvín para ir para Santiago pois no 81, 82, depois da mili. Estuve en Santiago traballando, estuve no principal, volvín a marchar e me chama Eduardo Alonso para dicirme: Salva, te necesito no CDG. E ela me vin para o CDG hasta agora. E a persoa sabe todo e entende todo, e se olvide, é mentira, non? Porque cada espectáculo cambia absolutamente e tes aprender cousas e rapaces novos que ven, por exemplo, neste espectáculo, non? Do Valle. Ven un rapacito, Coti, e dices: ostras, isto son novedades e tú ainda non as tes collidas, non? E vas copiando, e dices: a ver, explícame isto. Sí, no, e é todo aprender, todo. E eu diga, eu son xa, bueno, é máis sabe. Non. É máis experiencia, probablemente. O máis perro viejo tamén. Pero o máis sabe nunca, non. Tens que aprender sempre. É bo tamén do teatro, non estar nunha oficina, darlle unha tecla, pum, hola, buenas tardes, ti. Non, aquí é, hola, buenas tardes. Sabes algo máis? Claro, iso é o estilo do teatro. Totalmente. Mira, ahora mismo hai xente sale da escola, por exemplo, e preparada teóricamente. O problema da escola de Teatro de Galicia, me parece que o problema é que fan moi pouco a práctica é na escola.
pero teóricamente está moito, e veñen moitos rapaces sabendo cousas que tú os teñas en andilar hacia o teatro, porque sí que saben moito de cine, sabes, de como montar en cine, pero non de como montar en teatro. Me refiro, en cine tú podes facer unha cousa moi simple e aguante 4 minutos e pum. En teatro tens que montar aguante moitos días e aguante unha xira. Claro, meter un trailer, de quitarla, levala, metela nun teatro, volver a montar, e teño unha consistencia e a veces non, eso non o teño moi claro. E os volúmenes, pero aprendes mogollón, porque aprendes cousas de materiales, incluso están salindo agora no mercado, e tú decías, coño, eso non, e dices, sí, isto sí, isto ahora funciona. Ben, sempre vou aprender, sempre, non. E ventaxa teño eu, por exemplo, como vello, non, non, mire, isto aquí pode pasar isto, isto, isto e isto. E tamén me congratulo en dicir que un 90% acerto. Bueno, o proceso noso é, depois de que a directora, neste caso, fixera unha escolla dun espectáculo, fixera a escolla dun director, e o director dos escenógrafos, iluminadores e demais. A partir de aí empeza, digamos, un poquinho o noso traballo, presentándonos un proxecto que máis ou menos queren construir ou queren levar a cabo en luces ou en son, e aí empezamos nós algúns a permitirnos que lle demos ideas e a outros a facer o que les mandan porque non se permiten ideas, non? Hai xente que sabe de moito pero non entende de nada. Entonces, claro, hai xente que dice, mira, isto que te parece tal, eso me parece 4 metros de tarima moi grande porque non nos vai entrar polas portas. E che digan, bueno, pois como reducimos? Pois tú, digamos, lle faz un despiezo de material. Hai outros que non, che digan, eso entra, porque xo dixo eu, dice, vale. E cando chegas ao teatro, ves, mira, non entraba, ala, despezo a ti, e eu xa non penso facer. É un pouco iso, non? E nós empezamos con ese proceso, non? De mira, isto queremos facer, isto vamos a intentar facerlo desta maneira, e vayan unhas pezas deste tipo, pois nós vamos diseñando, temos, por exemplo, ao noso jefe de talleres, non? Que é un pouco, tamén leva unha guía de todo iso, se chama Fernando. Claro, é un pouco responsable, e depois todos lle botamos unha man e todos lle damos as nosas ideas, e tamén un pouco responsable de dicir, oye, vamos a facerlo desta maneira, vamos a facerlo desta outra. Entón, bueno, pois eu tamén teño aí parte de, como responsable técnico, non? Un pouco de dicir, oye, cuidado, depois chegamos a un teatro e en Vigo temos unha inclinación, en Coruña non hai inclinación, temos que controlar e adaptar a cada sitio, entonces temos que levar un sistema máis ou menos adaptable. Non é que vais facer perfecto, porque é moi difícil, pero máis ou menos adaptable, non me fagas estas medidas, porque estas medidas para este teatro non me entran. Vamos a facer medidas reducidas e podamos ampliar, non a medidas grandes que podamos reducir, porque iso é moito máis difícil. Indiscutiblemente, o Salón Teatro, o mellor teatro técnico, a nivel técnico, indiscutible. E non é porque eu traballo en él. É pequeno, eso sí, pero ten varas cada 15 centímetros, e non as ten varas que se poden utilizar, varas entre contrapesadas e entre varas eléctricas. Depois temos manuais, mira, pois entre contrapesadas e eléctricas, pois me parece que nos sale un total de 35, e contrapesadas outras 15. Pero iso é fácil, cada horda ten o seu nome. Claro, depende as hordas das varas, poden ser de 3 hordas ou incluso de 5, non? Nos grandes teatros. E é moi fácil, é a horta máis preta a ti, a centro horta, e digamos, será a seguinte, a centro en 5 varas, a centro larga e a larga, se non ten... Cando hai 5, cando hai 3, non existen a centro curta e a centro larga, porque hai larga, centro e horta, non hai máis. A veces a xente, non, é a larga, e dice, non, a larga sempre é máis alonxada onde tú traballas, non onde está o director. Tú traballas nunhas pontes, non? E na ponte de tiros pode estar tanto a esquerda como a dereita. Nós, por exemplo, en Santiago, no Son Teatro, temos a dereita a ponte de tiros. Si, mirando, digamos, dende o director está no patio brutal, dirixindo o espectáculo, e tú miras sempre dende o director. Entón, á dereita. Hai teatros que tenen a esquerda,
Eso, claro, saber diferenciar esas cousas. Non dicir, non, a larga, non, a larga de Narón non é a mesma larga e de Santiago. A larga de Santiago é a da esquerda do director e a larga de Narón é a dereita do director, porque está enviado as pontes de varas. As varas normalmente van en paralelo a boca do escenario. Entón, tú estás nun extremo, nun ombro, vale? Estás nun ombro, pero arriba, nunha ponte. O actor sale do ombro dereito ou do ombro esquerdo para facer a función. Nós estamos nos ombros, pero encima das pontes. Nas pontes de tiros, nas pontes de pesos, o peine é o de arriba de todo. É diferente. O peine suxeita toda a maquinaria. O peine suxeita, son todas as vigas que hai por encima dos actores. E suxeita toda a maquinaria. As pontes están aos laterais, tanto no ombro esquerdo ou no ombro dereito. E aí, a da ponte, pois, depende o tamaño do teatro. Nós, por exemplo, aquí temos dúas pontes, non máis, dúas a de lado. Entón, hai unha ponte, chamamos de tiros, e hai unha ponte contra pesos ou eléctrica. E nós temos a ponte de tiros á dereita, e outros teatros a teñen a esquerda. Ese é a xente a veces confunde o peine as pontes, non ten nada. Mira, normalmente o público vai ver un espectáculo, e o resto, digamos, entre comillas, non lle importa, porque ele está vendo un espectáculo xa montado. Depois de un traballo de meses, bueno, tú sabes, eres director de teatro, sabes como é isto, e é un traballo longo. E o público vai ver esa hora ou esas 2 horas e media, é o noso espectáculo ahora, se senta, ve, aplaude ou non, e se vai, punto. Tampouco teñen máis interés, porque, bueno, é normal, tampouco teñen interés de como fai un ferreiro unha porta, a mí me pon a porta na casa e punto, xa está. Pero non, o público non ten ese interés. E depois, claro, o teatro ten un montón de cousas, ten unha boca, ten unha chácena, ten uns pasillos laterais, ten incluso unha corbata. Iso a veces a xente dice, non, esta vez temos que montar na corbata. A corbata é detrás, e non, a corbata está por diante do telón. Todo vai por diante do telón e a corbata. Claro. Entonces, bueno, son esas cousas. A chácena é a parte de atrás, ahora non hai tantas, pero antes, depois de rematar, digamos, o escenario, había unhas portas e había como unha especie de guardarropía e así, dentro do propio escenario, era a chácena, era a parte de atrás do teatro, onde estaban os pozos para a acústica dos teatros, onde están pozos de agua. Para a acústica do teatro, claro. E a xente de antes era moito máis inteligente que a da hora. Agora a acústica non suele ser boa cando fan un teatro. E así, claro, sinto moito polos ingenieros e arquitectos, pero é a realidade. Antes se facía un teatro, pero isto era boa acústica, senón non vale de nada un teatro. Se tú non és capaz de estar falando no escenario e se escoite todo o mundo sin megafonía, non é un bo teatro, non? É igual que non sei, nunha sala de concertos, se tes moita megafonía para que se escoite unha sinfónica, non é boa sala de concertos. A megafonía montala para que escoiten na televisión, ou para que escoiten en unha grabación, bueno, iba a decir en cassette, en un pincho, non podes escoitar un concerto. Pero se tú estás nunha sala de concertos, tú tes escoitar un concerto en calquer parte do auditorio sin ter amplificar nada. E isto dos pozos de agua era moi típico porque evitaban moitas reverberacións e evitaban moito fallo de acústica. En Santiago, o principal, tiña un pozo de agua. De feito, e me parece que sigue tendo xa non hai pozo, xa non podes quitar agua, pero sigue tendo o paso de agua por debaixo do teatro, do escenario, e seguramente desviado algunha parte do teatro. Claro, en Zaragoza contaban, cando se fixo a reforma, que tiñan botellas de aguas postas por debaixo, e
estes famosos ingenieros e inteligentes, o primeiro que fixeron foi retirar todo. Claro, os vellos, digamos así, xa para mí, e facedes, mirade primeiro como está, non? Para volver a poñer, isto, no, e perdeu moitísima parte da acústica. Ai, a ver, me encantan as alturas. A min o peine, estar subido a un andamio, bueno, o Salón Teatro ten cousas moi boas, todos os teatros teñen cousas moi boas, non? O Salón Teatro é un tamaño medio normal e estás a gusto prácticamente en todos lados. O peine, a min sempre é trabalhar no peine, e meus compañeiros, son todos máis jóvenes, eu non, Salva, sube, non te preocupes. Me encanta que suban, pero tamén me gusta estar ali arriba e enviar ordas, enviar varas, mover. Eu son rata de teatro indiscutiblemente, sí. Ai, bueno, a ver, a la arriba ten pasado de todo, e ver de todo. Mira, eu podo che contar a mí varias anécdotas non do Salón Teatro, nin do CDG, sino de cando eu era máis novo, con 18 anos, claro, estou falando dos anos 70, non? E viñan grandes compañías, viñan grandes revistas ao teatro principal e nós non podíamos, claro, os menores de edad non podíamos estar vendo grandes revistas, peitos e todo eso. Entón, este señor Ricardo, que era o noso jefe, por decirlo de maneira, nos mandaba aos jóvenes ás pontes para tirar das balas e nos facíamos uns camerins dentro do escenario porque había cambios super rápidos, bueno, como pasa hoxe en día, non? Cambios super rápidos, non? Entonces, cobríamos, claro, as mulleres e os homens para un lado e as mulleres para outro, isto era un hueco de intimidade. Pero claro, cobríamos todo menos por arriba. E nos desde arriba, bueno, nos poníamos as botas, non? E había asos espectaculares, non? De ver de todo ali. E depois, a nivel técnico, de ter moitos problemas tamén. Porque te ten conta que antes, por exemplo, as varas eran de madeira. As varas onde se colgaban os focos, as varas onde se colgaba toda a estrutura técnica era madeira, e esa madeira había que reforzala moito e nos ten roto a madeira, con focos principalmente, e ter que zafar, botando outras hordas, levantando, e gracias a Dios, no meu teatro, cando eu traballaba, nunca tuvemos grandes problemas deso, non hubo ninguna desgracia, bueno, hubo unha, pero foi miña, partín varias costillas, pero é culpa miña, non? En Cambados, en unha tarima, estábamos montando xa no CDG, e estamos unhas planchas, e eu avisando, típico, non? Fran, cuidado, Fran, non te arrimes por aí, Fran, non te arrimes por aí, e vou eu e me caigo. Non? Eu te aviso a ti, tú non te arrimas, e vou eu e pumba. Eran uns pesos de plomo encima do peito e me partiron. Parece que foron 4 ou 5 costillas, fisuras en outras 2 ou 3. Bueno, cosas de teatro. Pero bueno, non hubo grandes, pero sí foi... É moi bonito, o teatro, verdad, é alucinante. Podría estar falando del todo. No, mira, falo a nivel persoal, eu podo falar. Eu tuve grandes enfrentamentos con todos, pero desde directores e directoras a actores e actrices, porque eu máis odio é a prepotencia. Eu sei, e sei moito de teatro, e eles tamén, pero eu non permito que nadie soalle, nin a mí, nin a ningún compañeiro meu. Entonces, sí, tuve grandes enfrentamentos de moi duros, a veces incluso depois fríamente pensar e dicir, me pudo costar o posto, non? Porque eu son moi vehemente, e o reconozo, na miña vida persoal incluso, que me conoce, por exemplo, os compañeros ahora, non, do CDA, e levamos, non sei, o que menos leva con nós a mellor son 15 anos ou así, xa non me fa moito caso, cando me sale a vena mala, vale, marcha e punto, non? Pero eu non permito que haya directores principalmente e directoras irán a soballar a unha persoa e a veces incluso eles mismos escollen.
Se tú sois unha actriz ou un actor, tes que andar con el, tío. E se tú crees que non era apto, non o colleras. Se colleches xa andas con el e non podes insultalo, nin meterte con el, e menos diante de xente allea. O nós, sí, pero o nós xa os paramos, non hai ningún problema. Pero, non, nós temos tido diseñadores, claro, porque nós traballamos en todo hipotécnico, artístico-técnico, e a veces incluso polo ben, incluso do espectáculo, e dices, mira, hasta aquí, tío, porque non se dá montado máis. Nós temos estes tempos de montaxe, nós temos estes tempos de descansos, hasta aquí, non vai, non, se terminou. A veces tes que cortar moi secamente, non? Hasta aquí, punto, xa está. Non son un gran número, non? Pero hai xente. E normalmente tamén é verdad que a xente máis nova. A xente é, entre comillas, por decirlo de unha maneira, sale das olis e sai Dios. Pois non, fillo, non. Dios sou eu, tú non. Claro, é un pouco iso, dicir, mira, perdonando, non, tengo que pelado aquí de estar traballando, son eu, non ti habrá de salir. Entón, tú decides, tú mandas, pero hasta un punto tamén, non? Claro, mira, eu levo aí no CDG, pois eso, desde o ano 32 anos no CDG, e levo traballando en teatro desde os 13, teño 56, o sea, 43 anos. 43 anos, cambiou, hombre, absolutamente, moitísimo, de antes de facer escenografías con telas, traballando moito, digamos, o telar, movendo varas, movendo tal, de ter 20 focos, ahora a ter grandes estruturas, a ter 150 focos sin problema ningún, levando en xira, a ter proyeccións, a ter vídeos, a ter música boa, digamos así, non? Música en directo, que antes non había casi nada, excepto en grandes espectáculos. Sí, moitísimo, a nivel técnico e a nivel actoral tamén, o sea, facilitamos moito máis as cousas. Tu te conta, antes unha compañía de teatro tiña que ter 4 ou 5 espectáculos funcionando e os actores sabendo, por eso había os apuntadores. Eu, o mellor é moi novo e non acordo dos apuntadores, pero había os apuntadores non porque os actores foran menos listos que agora, non, porque os actores levaban 4 ou 5 espectáculos e hoxe daban un, mañan daban outro e pasado daban outro, e incluso no mesmo día daban 2 espectáculos diferentes, non? Tiña que haber un apuntador dicindo, tío, estamos facendo Valle, non estamos facendo Shakespeare, entón, mira, este é o pé, pum, o apuntador tiña que decidir un pouco onde estaba o actor ou a actriz, é normal e lógico, incluso para nós, tiñamos que ter unha persoa que un pouco nos dixera vamos a montar o Valle, mañán si montamos o Shakespeare, a estrutura é esta, sabes? Para eso estamos regidores, non? Pois o menos iban levando o camiño, porque estabas tan saturado que, hostia, pois estamos en Vigo, se montaba, o Shakespeare, non, o Valle, claro, sí, cambiou moitísimo, ahora, para ben, realmente, para ben. Antes traballabas horas, traballabas en condicións, bueno, ahora en condicións penales tamén traballas, pero bueno, yo absolutamente, y la parte técnica, total, no tiene nada que ver. Antes trabajamos con bombillas, la casa, con bombillas, literalmente. Hacíamos sols famosos, y tú te cogías una palangana, bueno, no sé si usabas una palangana de estas blancas, había antes, y eran de porcelana. Facías un burato por atrás e montabas 4 ou 5 bombillas de 100 para que a propia palangana distribuíra un pouco a luz e difuminara máis hacia fora. Bombillas normais. Eso é un foco, un sol porque daba moita máis luz, porque podías meter 4 bombillas e xa a propia palangana, como era blanca, distribuía a luz e rebotaba a luz no blanco, non? E era un sol, daba moita luz.
Y ahora puedes trabajar con su mesa. Eran las diablas de arriba y simplemente se ponía filtro, ¿no? Las diablas eran unhas varas de madeira ou metal últimamente, onde levaban bombillas, e levaban, imagínate, pois levaban 40 bombillas, e unha bombilla levaba verde, outra bombilla levaba azul, e outra bombilla iba en blanco, e outra en verde, outra en azul, outra en blanco, outra en verde, outra en azul, e facías unha tira toda de bombillas, e depois con machetes, non con mesas de luz, sino con machetes, no, por aquí están as bombillas blancas, e pegabas os dos machetes e encendías o blanco. Toda a base de machetes e tiñamos unha reatancia, iba subindo para darle máis intensidade, o sea, a ver, ahora tes unha mesa onde lle das uns focos e se cambian de colores os propios focos, en LED, bueno, é totalmente diferente, non? Absolutamente. Me gustaría que algún día esta xente nova vira, eu penso que na escola debería ter esas cousas, non? Conseguir, pues había, pues eso, nos anos 60, 70 e enseñarlle como cambia todo, e o teatro, o espectáculo, sí, parte que sí. Esta noche. Fácil. Mira, a primeira, do ano 84 o ano 90. Dani, prueba ti a túa mesa, porfa. Absolutamente. Traballas moito máis, moitísimo máis, currabas, pero eran moito máis agradecidas. Era un equipo, realmente. Realmente era un equipo donde traballamos todos. Desde o director, o directora, hasta o último técnico, donde estábamos todos en equipo, donde todos facíamos un pouco levar un espectáculo adiante, onde nos sentábamos nunha mesa e programábamos. Eu, a mí de verdade, tamén era a primeira vez que entraba en un sitio donde había técnicos de todo tipo, de luz, de sonido, de tramolla, responsables técnicos, donde había de todo. Traballaba moi a gusto. Para poder mandar a señal. Currabas moito, currabas 18 horas diarias. Pero tamén se compensaba o agradecemento, e de repente se chegaban e se traían unhas empanadas para todo o mundo, o días, 5 días de descanso e non pasaba nada, e ahora se apuntan, non? Descansar os días. Perdón? É un pouco eso. No, vou non arrancar ahora mesmo. O equipo técnico está, realmente, porque o equipo técnico variou pouco, relativamente, vai entrando xente nova, pero, digamos, o cerme do equipo sigue aí, non? Os 4 ou 5 empezamos, Juanjo, Odiño, seguimos aí. Ahora mismo, que mudaría o CDG? O sueldo? O sueldo, sí, pero volver ao mellor a facer un CDG po teatro galego, un CDG po público galego, non, eu sinto, é así, claro, non pos amigos. Os amigos. Un CDG que pode estar en Noia, que pode estar en Vigo, que pode estar en Chantada e que pode estar na Serra de Outes. E non vaya só a Vigo, a Coruña, a Ourense, e non salgamos, por exemplo, a Portugal, e non salgamos a Madrid, e non salgamos a Ponferrada, que nos entenden perfectamente. E o CDG xa o Centro Dramático Nacional de nosa patria. Eso vai comer todo. E ese é o problema. O CDG ahora mismo está, e non lle boto culpa digamos, a dirección do CDG, porque probablemente sea menos culpable, non? Sino a culpa ao Agadí e a Xunta de Galicia de ahora mesmo, para eles nos desaparecemos, non se importa. Non se importa, seguramente estén deseando que desaparecemos. Vale. Ese é o problema do CDG. O problema do CDG non se patrocina, non se promociona e non se mira por ele. E iso pon, sin problema. Mira, a cosa máis importante do teatro é o teatro. Pero, por suposto, sin público non hai teatro. E para ter público temos que facer bo teatro. Eu decía antes na pregunta anterior, temos que facer teatro para ese público. E ese público o que quere é disfrutar e divertirse no teatro. E o ves facilmente. É espectáculo galego
e fai divertir ao público, ten éxito.